Ahora imos a falar da torna, que é moi importante na nosa isla, a Pobra do Carmiñal. Mira, Alicia, ¿sabes qué es esto? E a torna? Sabes para que se utiliza? Usan os mariñeiros para pescar. Alicia, sabes se a Dorna ten velas? Sí, a vela chamase relinga. Isto é unha torna para traballar. Isto é unha traineira de deportes, para facer deportes.